Eles eran tres irmãos, bueno, as irmás foronse vivir ao Pazo de Leis, que é aquel que fai esquina ali na Barrela, que a calle do Tormarañón. Antes o Pazo de Leis ocupaba incluso a calle do Tormarañón, que a cortaron para eso. E el, pois, por as noches para ali, botou estos 14 anos frente do bachillerato no Instituto de Ourense, e convexouse a Santiago a facer a carreira de Dereito. Acabou enseguida, era un home brillante, veuse por Ourense, instalouse en Ourense como abogado. O Barcelona pasaba como orador, é dicir, incluso había xuicios que a xente se levantaba a aplaudir da oratoria que tiña. E ali fundou, podese considerar abogado, periodista e escritor, sobre todo poeta. Fundou e colaborou, participou en varias revistas, en varios periódicos, a Defensa de Galicia, a Pluma, colaborou con o Tío Marcos da Portela, que en principio era seu amigo Lamas Carvajal, e depois acabou bastante mal, foi bastante crítico con el. Era ideas contrarias a Lamas Carvajal. Este home era un home liberal, progresista, anticlerical. Era un home que, a pesar de ser dunha familia acomodada, defendía moito os necesitados, sobre todo as injusticias. Era moi regionalista, bueno, partido regionalista, discípulo de Curros Enríquez. E é unha pena que en Ourense se conozca máis, o pouco que se conoce dil, é que foi o principal promotor da erección de erixir a estatua de Concepción Arenal na Alameda, que foi onde se fixo primeiramente, depois levouse para o Palacio de Justicia.